A música volveu a soar para animar aos centos de persoas que se achegaron á Romaría das Cabezas de Meis no seu regreso tras a pandemia. Ao Mosteiro da Armenteira achégase xente de toda a comarca e arredores. A tradición é ir camiñando, pero xa sexa a pé ou en vehículo ninguén se quere perder a Romaría das Cabezas. Nós somos de Villalonga, do Ayuntamento de Sanxenxo. Viña de Catoira, onde son os vikingos. Pois nada, viñamos andando, nós somos de Sanxenxo, de Villalonga. Vinimos en el coche y aparcamos donde pudimos y un trocito andando nada más. Vimos a andar desde lá desde Villalonga, que pertenece a Sanxenxo, son sobre 15 kilómetros. Vimos 15 e volvemos. A celebración das misas e a procesión son o maior reclamo do Mosteiro da Armenteira, pero as posibilidades que ofrece esta romaría son moi variadas e cada un ten as súas preferencias. Eu lle pido moito a esta santa para que me dé salud e despois tomar unha tapiña de pulpo. Lo que máis me gusta es el pulpo, digo la verdad. Todo o ambiente. É que hai de todo, como se fora unha feira calquera, en vez das cabezas. Sí, a festa, os recordos que che trae, sabes? Pois nada, o ir e vir, porque vas falando, recordando cousas. E aquí, pois gustame o ambiente en general. Despois da parada provocada pola pandemia, a xente celebra que as festas se poidan celebrar con normalidade. Veo que la gente tiene unas ganas de salir enormes, como nosotros, que tenemos ganas de salir también. Nosotros lo pasamos bien porque vamos a la luna a bailar todos los domingos tamén. Moito, bataba ser a menos, isto moito. Sí, bastante. Vir outro ano e volver a ver ambiente, volver a ver a xente con ganas de comer e de festa, eso é maravilloso. Entonces, hoxe vimos para arrasar con todo. E quen máis o agradece son os vendedores ambulantes e os feirantes, que forman parte dun dos sectores que máis sufriu as consecuencias da pandemia. Moito, porque non nos deixaban montar en ningún lado, foi complicado debido ao COVID, pero bueno, a Comisión de Festas portouse ben, así que mellor. Imagínate cerrar cualquier tipo de negocio, negocios que tenemos desde que éramos niños, que los hemos prácticamente heredado o hemos sufrido mucho para comprarlos, tenerlos parados 2 años, sin ningún tipo de ingreso. Pues volver a activarnos ha sido, vamos, un chute de alegría e de energía impresionante. Os feirantes destacan a gran cantidade de xente que se achegou este ano a Romaría e que non dubidan en mercar os seus produtos ou gozar das súas atraccións. Véndese, o que máis se vende son as cabezas, xa que é a Virxen das Cabezas, así que todo moi ben. E as rosquillas pouquiño a pouco. Ganan todos, aquí gana todo el mundo. Y la verdad que los chavales hoy en día vienen con más dinero del que yo pensaba, ¿eh? Yo no salía con tanto dinero. As misas sucederonse ao longo de todo o día. En a contorna do mosteiro, os visitantes aproveitaron para gozar do polvo, das atraccións e da música da banda 1009 durante toda a xornada. O festexo pechouse coa actuación de Marieta.